chicos, que temos aquí a Fede Pérez, Ojito, Depois, aí estás en directo. Depois decidesme, non traes... Eu traio xente de calidad, chaval. Eu traio xente de calidad. Bueno, que tal todo, Lau? Pois a ver, se aquí estamos acabando o día, ou empezando, depende, para qué. Depende para que, bueno, Depende para qué. ahora empezalo... Sí, no, efectivamente, agora con esta merda do confinamento hai que recollerse como as galiñas. Bueno, sí, a verdade que sí, é unha puta merda, pero é o que lle. Pero é o que hai, Bueno, eu empezo, isto é totalmente, xa sabes, non síntete libre de dicir o que queiras, aquí como estovamos dous nunha taberna tomando unhas cañas, así que ti non te preocupes. Terei que ir logo a buscar unha cerveciña. Como queiras. Eu normalmente estou con o 1009, hoxe na collín, pero bueno, eu, o sea, non... Vale, é igual. Despois, se non aviso que xa me conocen na casa, todo xa me atrae. E bueno, eu empezo isto facendo unha presentación do invitado, deixo o invitado sempre que se presente. Entonces eu pregunto, quen é Fede Pérez? Para a xente que non te conoce, pero conoce todo Dios, así que dalle. Pois está ben. Primeiro a ver se me aclaro eu. Bueno, explícoche. Estamos en directo, bueno, eu estou vendo o que se a alguén che pregunta algo, comento, vale? Vale. Pero adiante. Vale, ti velo e despois xa me preguntas o que a ti che dea gana, claro. Home, claro, é o periodismo de hoxendía, é así. No, pero eu dixoche todo, O sea, home, Claro. se algún que dixo, un cabrón, non sei que. Claro. Débeme cartos, entonces... Eu dixoche despois por privado, mira, soltoume un tipo que che debe, que me pide cartos, non sei. O sea... Chamas a Mancio Ortega. Hostia, me cago en Dios. Bueno, pois, a ver, Federico Pérez pois é este que tendes aquí diante, un tipo que hai 20 anos tiña algo máis de pelo, arriba, aquí menos, un tipo que aínda que naciu en Alemania porque seus pais traballaban alá na emigración, seu pai é de Salamanca e súa nai de Mazaricos, dali de Pino de Val, pois conoceronse alá, como boa gallega emigrou, e ali naceu Federico Pérez, máis súa irmán máis bella, Nancy, o que pasa é que eu botei pouco tempo alá, non sei se me empezaban a salir así como non sei, erupcións así na piel, dixeron, hai que volver para lá que o rapaz aquí non se dá. Eu, no, habendo cerveza que había alá, pero bueno, é igual, ao final viñamos para aquí, e nada, aquí me criei entre Mazaricos e un pouco por aí adiante tamén, somos un pouco nómadas a nosa familia, e nada, pois eso, xa deso xa hai 44 anos, sei que nos pode decir a edad, pero bueno, decir, porque total, nada, xa teño fillas, se nas tuvera, pero xa teño fillas, claro, xa, entonces, pois, nada, desde aquela, pois aí andamos un pouco, como di miña nai, se non vales para unha cousa, fai varias, aínda que sea mal, andamos aí, pois, picando aquí e alá, e nada, contento de que haxa xente aínda que se acorda así dun, entonces, pois eso, contento de estar aquí con vos. Eu levote seguindo desde Mareas Vivas. Eu, para min, sempre foches, para min, dígocho sinceramente, un icono xa da gallega. O sea, en plan, rollo actor mítico deses que diste, actor mítico da gallega. Que sempre che din, de feito, a min preguntaronme cando, porque a min, bueno, os meus colegas sempre me din, bueno, a semana que ven, quen levas? E dixo, Fede Pérez. E dime, quen é? Claro, quen é? Se unha foto, me cajo diola. Moncho, Josito, sí, e sobre todo, o de era visto, joder. Sí. Eu conto a veces así en algún monólogo, non, que bueno, así empeza o monólogo dicindo, bueno, pues creo que se confundiron así os da organización porque puxeron Federico Pérez e tal, porque eu no monólogo fago de outro personaxe, non? E digo, joder, Federico Pérez, onde vas pola vida con ese nombre, joder, que eso non é nin piloto probador de Fórmula 1, joder, que é un nombre que non pode ir a ningún lado con ele. E a verdade é que, bueno, pues mira, por respeto a meus pais sigo levando, así que por moitos anos, pero bueno, sí, é verdade que vas pola calle, tamén na calle está ben porque che din coño da gallega,
E digo eu, bueno, hai máis, hai máis. Hai máis, se for eu solo, pues, O sea, pero hai máis, hai o máis. dueño da calleja aí e tal. Sí, sí, está galloso e máis eu. Dijo, ti como levas o de que che paren pola calle e todo eso? Se non é tráfico, ben. Se me para tráfico, pois jodido, pero xa hai tempo, toca madeira, pero xa hai Esa tempo. é verdade, que che pare tráfico nunca é... Pero non, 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 pois nunca me axudou moito. Non, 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 algún quíxome así aínda me bro... Puf, hai tempo xa, aínda non existían as nenas, pero nunha rapa das bestas de Sabucedo ao salir da lá, isto que dixen, vou dormir 2 horiñas, que malo será que non me Oh, pase o mítica, tema. esa é a mítica, tío. Peor, horrible, horrible. Depois era, non sei, unha burrada. E dimo tipo, me cago en Diola, Josito, cago en Diola, que de verdade. Eu, non, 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 aquí son Federico, para ti son Federico. Non, non, joder, pero é que... Entón, pero nada, Non non houve safaches. nunca salvo conduto para eso. No, no. Pero nada, ben, eu levo, joder, levo ben, porque para mí forma parte do noso traballo, é de... Quero dicir, se a xente che para che fai un chistiño ou tal, tú é porque algo lles gusta o que faz, é un medidor tamén, non? Están as audiencias, por un lado, que non sei que nas controla, que eu nunca me fío moito, pero despois está o mellor medidor que é pola rúa, non? Sí. Josito, tal, era visto, a cora, non sei que, bueno, ben, moi ben, moi ben. Entonces, pues, contento, eu, a verdade que contento. Ainda, aparte, joder, tal como somos os gallegos, dá justo Sí, home. pararse con algunha xente que aínda sacas moito en limpo, non? Sí. Pa despois meter nos teus nos traballos ou nos monólogos, sacas moito en limpo de pararte cos vellos. Eso está ben, tío. É que é agradecido, é un traballo que, a ver, exposte públicamente, é o que hai. Bueno, é o que hai, É o pero que hai. sabíalo Sí, cando claro. quixeche empezar, Claro. é así, eres un personaxe público, e tal, quer dizer, é que iso tampouco che faculta ou che licita para ser máis que ninguén, porque despois tamén son un pouco os rollos destas profesións que dis, non, é que eu sou, bueno, que és un actor que é unha profesión, que ten os seus aqueles, o minero non creo que lle encante picar e estar metido na mina 12 horas, aí casi sin respirar, con rollos con problemas de respiración. Gustará o seu traballo, pero ten as partes malas. A nosa non é que sexa mala, pero estás exposto á xente e, joder, hai que ser... A min procuraron ensinar a ser agradecido. Entonces, pues bueno, así, aí seguimos. Aí estamos, aí estamos. De feito, mira, tache dicindo aquí a xente, tache dicindo, bueno, non era visto en Cántame, e aquí unha tache botando a bronca porque che está dicindo, ás 2 horas é cando máis das. E despois... Fala de control da alcoholemia ou de outra cousa? Hostia, non mira así. Porque eu nunca cheguei, eu 20 minutillos e adiós. Pero hei de intentar probarme. Ainda duras, eh? Claro, no, bueno, si no, está aquí Pero, delante de la cámara, hostia, despois para atrás. Hostia. Pero, no, bueno, claro, diste que fago a hora 45 restantes, falaremos. Falamos. Botando un conto. Sí, no, as 2 horas, efectivamente, eu comprobei nese momento, bueno, non sei se era máis ou menos porque cando me deite, é o típico, non? Unha parte éramos máis xente, eu dixo, bueno, joder, deítome un pouco, fixémolo todos, o que pasa que os outros creo que seguían dormindo cando eu marchei. Amigo. Dixo, bueno, despertei, estou ben, aparte, claro, a rapa das bestas facía unha calor criminal, non se paraba no coche, e digo, bueno, pues joder, pues marcho e tal. Bueno, madre mía, claro, a 9 da mañán estaban ali na misa principal, faltaba un fuego na máis. Estáche dicindo aquí Natalia dice, eu teño un apunte, fai uns anos foches comer a donde traballa a miña nai e quixeches puñer música e non tiñan altavoces e tuven que coller o coche e levar os meus altavoces da casa. Eu non sabía para quen eran, pero xa podían haber volto a min cun autógrafo. Ostras, refrescaba a memoria, Natalia. Nati, dime de onde ere, o sea, de onde é o bar e todo, sabes? Ponme información. Pero sí, home, eu non recordo, agora non me acordo do sitio e tal,
pero bueno, la recordarán o Nati e tal. Eu si, encántame, aparte son moi pesado, eu teño que reconocer o que son dos tocacollóns que canda un pouco tal, oye, ponnos esta, e senón xa directamente, mira, deixen pinchar a mí un Ai, pouco. ai, a mítica. Gusta. É mítica, encántame, tío, eu a música loqueo, entonces, bueno, pues, nas festas eu non entendo unha festa sin Aí música, non? estamos. Ten que haber de todo, pero musiquiña. Entonces, pues, seguro que sí, ou, home, tiña que ser algo de confianza, porque senón, espera, onde? Pois se tú fui buscar os altavoces. É que non sei, ela o bar da tua nai onde está? E falle publicidade se queres, joder. Claro, falla que facerme agora. Hai que facer outra, En, claro, hai en, que armar outra. en Monfero, nunha casa rural maravillosa. Monfero nunha casa rural maravillosa. Estás deixando petado aquí a Fede, Hostia, tío. cuidado, madre mía. Eu teño problemas de memoria, pero tantos. A mí non sei canto tempo foi isto, non sei. A saber. Sí, xa sei. Sí. Sí. Era o cumpleanos dunha amiga, Hostia. dunha Os amiga nosa, cumpleanos, os cumpleanos, e aparte era sorpresa. Foi Oh, un sorpresa para ela, vai, o resto claro. sabíamolo, pero si, sei que porque aparte fixéramos así bueno, como unha especie de árbore xenealóxica, non? Oh. Unha claro, había vídeos, había música, había... Entonces, sí, había partes en que necesitábamos, despois, claro, non sei que pasaba, non se acoplaban ben, tuveron que meter altavoces, sí, Pois aí efectivamente, sí. Nati levou os altavoces. Sí, señor. Sí. E non sabía nin para quen Jolín, era. a casa bueno, a ver se me acordo Casa, agora Casa Lourán, di aquí. Eh? Casa Lourán. Casa Lourán, pero como se chama a rapaza? Joder, que a rapaza fixo filoloxía tamén, como a min en Santiago. Estudiaches en... Ana das Restrevas. Ana, Ana. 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 Nati, confírmame aí. Ana, sí, Ana das Restrevas é no Facebook, sí, é Ana. Estudiache filoloxía? Sí, claro, joder, de feito, eu empecé nesta carallada, neste mundo, en Mareas Vivas, como asesor lingüístico, Oh. sí, claro, como era da zona de Seseo, de Geada, de Seo tal, de Geada. Tumba, de Moito, tal, home, quer dizer, realmente era máis a Costa da Morte, pero bueno, entón, pois sí, eu empecé aí nese rollo gracias a miña amiga veciña Rosa Moledo, que foi a que empezou, que me meteu un pouco así con ela empezou todo, que diría Piqué, e gracias a ela, pois, joder, eu víame aí no medio de Dios. Miguel de Lira, de Tosar, de Mela Casal, Dios. de Carlos Blanco, de Manolo Lorenzo, e diste, mi madre querida, esta é a mellor escuela que esta non a É encontro que, en ningún madre sitio. mía, entraches a muerte aí, Joder, tío. Entón, pois, claro, como a mí xa tamén me tiraba así o tema, gustábame, pois xa fixen así algunha secuencia e tal, e desde aquela, pois, bueno, aí seguimos. Aí estamos a tope. Pois non sei. De onde és ti? Que ti és así medio tamén con seseo, É geada, que pero... eu son de Roís. Ao lado Vale, do Padrón. vale, Sabes? vale. Vale. Se hostia, vou por aí ainda calquer día, eu na bici vou por aí moito. É que, pero, bueno, eu agora marchei da casa. Bueno, marchei da casa porque vin a vivir ca moza. Vale. Estamos na estrada agora. Vale. A estrada na Rapa das Bestas. Vale. Aí cerca, sí. Boa terra tamén. Boa terra. E de feito eu quería ir, pero bueno, con esta merda, eu xa non hai Rapa das Bestas, non hai hostias. Non, claro, aquí agora hai que rapar outras cousas. Hai que Efectivamente. Hostia, pois, joder, parece moi interesante, non sabía iso que isto non te, o sea, sempre che molou, non che, o sea, quero, se non empezaches, o sea, nunca pensaches o de meterte á docencia. O ser profe ou algo así, de gallego, entendo. Mira, máis que pensalo, ao acabar a carreira, como tampouco había así ninguna perspectiva, pois sí, apunteime a facer o curso este de o CAP, non? O curso de sí. actitude pedagóxica e tal, pero vamos, xa non vía eu que fose ir por aí, pero dixo, mira, deixamos facelo por se acaso, E queda feito. pero non, claro, queda feito, non? Eu despois deran unha beca aí para un centro que hai ao lado de Santiago, pero xa aos poucos meses xa me chamaron de Rosa, estaba de lingüista na serie, facía falta outra persoa porque nas series funciona moito este rollo de dobles unidades, non? De rodaxe. Está unha unidade grabando en plató e outra en exteriores, entón facía falta outra persoa.
Estamos falando do ano 99, Sí, por aí. 98, 99. Entón aí foi como empecé. Eu a docencia, eu son un pouco non impaciente, pero Xa, bueno, a paciencia teño a xusta, e o de feito agora, claro, as nenas doume conta, digo, claro, é que pouca paciencia teño. Eh, non sei, no, bueno, gústame o rollo académico tamén, pareceme interesante, moitas cousas das que estudei tamén as aproveitei para moitas outras facetas, pero dai a docencia, vamos, se non queda máis remedio. Ahora, ainda me dixeron hai pouco, dixome unha compañera, unha colega, Iria Sobrado, a actriz, ah, que coincidimos aí hai pouco en Arei de Santos, ela díxome, ela é matemática, e dixo, joder, a que non sabe, manda carallo que empecé empecé a dar clase, o que me dis? Sí, con isto das sustitucións, claro. ti se te presentas a unhas oposicións, aínda que suspendas e tal, entras aí Na lista, sí. na lista, claro. E dixo, joder, fai, non por se tal. Pois mira, por agora ainda non o fixen, pero bueno, nunca se Nunca se sabe, sabe. igual non queda máis remedio, e o carallo, É o que hai hai que hai volver, que moverse, hai que non? volver, claro, está Hai que claro. moverse. Pois eso, estaba pensando agora, quería saber como te sentiches ti por primeira vez diante dunha cámara. Como foi para ti eso a nivel emocional? Eh, pois Cajado, mira, non? sí, por un lado sí, pero polo outro, como tiña tanta gana, Se, pódelle é como outro, non? Como a curiosidade matou ao se gato, non? A justo. min pódeme sempre a curiosidade ao medo, neste caso podíame as ganas e a ilusión digamos, co acojone. Entón, despois, non? Andando o tempo, non? Así que tes así, eu non tuve formación específica de actor, non? Pero, bueno, vas facendo así cursos, así pequenos, talleres e tal, entón sempre, cas persoas cas que fun batendo, sempre me dían, joder, ti o medo ou a inseguridade intenta aproveitalo para o personaxe, non? Pois ao mellor igual nun momento non sabes como salir desta ou que facer, pois ao mellor igual lle ben, intenta canalizar ese rollo aí. Entón eu, daquela, claro, non tiña nin idea de todo eso, non? Que hoxe xa vou tendo un pouco máis de idea, pero bueno, aínda que esta é unha profesión de pouco a pouco, non é sprint, isto é, como se chama, de resistencia, Sí, claro, é un maratón aí. un maratón, claro, e vas aprendendo todos os días a cada traballo. Entonces, eu acórdome, aparte pareceume bonito, porque agora en Cuñados, non sei Gran se viste esa película, gran a peli película. Cuñados, bueno, pois a Mela Casal, Ujú. a que fai de nai das fillas do Ribeiro, non? Das tres, digamos, irmás. Con Mela Casal foi que a primeira persoa que eu fixo unha secuencia na miña vida. Oh, En Mareas Vivas, Mareas claro. Vivas, claro. Sí. Ela era a alcaldesa, entonces estaba confeccionando a lista, entonces eu era un mariñeiro e intentaba convencer para ir na lista. Eu dicía, non me acordo como se chamaba a alcaldesa. Non me Non, que eu, acordo. a miña vida é o mar e tal, eu non me quero meter nesas cousas, e non sei que tal. E fui con ela, macho, pareceme precioso, joder, Hostia, agora facer a 22, peli, tío. claro, 22 anos despois volver Guau. home, cargamos máis veces así e tal, é unha tipa que admiro moito, pero volver a coincidir agora con ela, aparte coincidimos moitísima xente, non, de Mareas Vivas nesta rodaxe en Cuñados, foi así moi chulo. Entón, a primeira vez, pois xa che dixo, era, bueno, por un lado eu tamén, eso, son bastante payaso, gustame expoñerme así, funo sempre. Entonces, pois ali tamén xa me conocían no equipo, e ao formar parte xa dun equipo xa non era como que chegas, aínda me pasa agora, non? Que ao mellor vou facer unha Ujú. serie, unha secuencia a unha serie española, non? Bueno, pois hai pouco estuve en Caronte ou tal, e chegas un día para facer unha sola secuencia cun equipo que leva meses traballando xuntos, que hai confianza, chegas ti ali, aí Como en el gallego, o novo. claro, novo, tal, e dis ti, entras, aí sí que entras, ao mellor, entro casi con máis, non medo, pero con máis, joder, que ao mellor igual naquele momento que estaba moi arroupado e foi moi fácil, pois con todo, con xente que xa era a miña familia casi, non? Entón, pois, por eso mismo, que cada traballo é empezar outra vez, É que é eso, é jodido. enfrentarse a ese medo, máis que medo, respeto, angustia, indecisión, e nada, por iso aprendes de cada cousa.
E dixo eu, para ti como foi o de La Casa de Papel? Pois eso, Eh, foi, decir, eso, foi tamén visto e non visto. O que sí, pasa é que, bueno, ao final para o que sales, que son 20 segundos, me 20 cago en Dios, segundos, logo tamén pero estarei metido no medio nunha serie de me cago en tal, o sea, que foron 2 días de rodaxe para eso, para 20 segundiños, como quen di, pero bueno, funciona esas series así de tirada de tirón, mundial, é que de repercusión universal, con un presuposto potente, pois claro, ao mellor para gravar unha secuencia de eso, botanche un día, dous, ou os que fagan falta. Bueno, despois os resultados son bons tamén, claro. Eso foi, joder, pues foi chulo, foi bonito, guai poder entrar aí. Eu fora facer unha proba para chamaranme as dires de casting de Eva e Yolanda de Madrid e tal, xa as conocía, ah, tiña así bo rollo con elas, chamaranme para facer o casting do policía este de Antoñanzas, o que está ah, non sabes, o que é non máis, sei en que sí, parte sí, que se tira da tal e cae na sí, sí, piscina, sí. que é así un pouco fora facer o papel para a proba para ese papel e tal, ao final, bueno, non me pillaran, pero o bo das probas é que tamén se quedan ali un pouco co teu rollo e todos a mellor pues, chamanche para cousas así concretas, por eso me chamaron e, bueno, pues foi unha experiencia guai, joder, conocer aí a esa xente, a Nayo Ninri, que Buf, está como a está caldeirada, como a tella esa muller, está como a tella, pero, bueno, unha máquina, non? Uf, Entón foi, xa che digo, foi, pero bueno, ao principio diste, joder, veño aquí, un equipo xa feito, éramos moitos actores tamén, entón entras aí un pouco, a veces estás un pouco tal, bueno, pero tamén tuve a sorte, non sei se sorte ou que foi, que nas cousas nas que fun con, metendo así a cabeza, a mellor con pinceladas, sempre cadrei con xente cojonuda, macho, e sentíme moi acollido, moi arroupado, entonces eso tamén te fai sentirte máis cómodo bueno, pois eso foi así unha experiencia é que religiosa. efectivamente. A parte Steven, das dúas veces que fun, foron 2 días, pero bueno, para esas dúas minisecuencias, Steven no camerino de Pedro Alonso, que me fixo Pedro moita Alonso. ilusión, porque, joder, xa somos colegas, conocíamonos, Padre bueno, Casares, non? desde, Aí. desde hai moito tempo, pero en Padre Casares, claro, xa intimamos máis, entonces claro, cheguei ali, mandei unha foto e digo, mira, pa aquí, ten cuidado que calquera día xa Hostia. xa che deixo sin camerino, e tal, joder, e tal, e a parte non estaba rodando esos días, pero bueno, sí, Eh, fíxome moita ilusión tamén. é que tamén é maravilloso ver, a mí fai moita ilusión que eu cando empezou La Casa de Papel e todo isto, fixo moita ilusión velo a él e ver así alguén Sí, gallego sí, que dixas ti, me cago, e dixe, eu que dixi a mí, pero este, claro, porque eu tiña aínda a imagen de Padre Casares. uh-huh. Entón quedei, claro, Padre Casares non ten nada que ver o que fai en Padre Casares co que fai en La Casa de Papel. Nada, É nada. que di eu, hostia, o que leva ese home dentro. Eu Sí, flipei, sí, sí, tío. sí, sí. Sí. No, que Pedro, bueno, aparte veulle como anelo o dedo Sí, ese. sí, sí, ese Él é papel. un tipo Pedro é un tipo moi particular, ademais, é un tío, eso, con unha mente tamén, Se ve. entonces, pues, tamén lle meteu, supoño que moito de Berlín a eso, pero, bueno, é un actorazo como a copa dun pino. Xa despois de Casares, en Casares aí cadrou moita xente, entre eles Carlos Sedes, que era o Ah, director, e máis el, bueno, e máis xente, todos os que estábamos, pero digamos que Carlos Sedes despois foise para Madrid e currou, bueno, forma parte da familia de Bambú, non? Da produtora bambú, Bambú, sí. que despois fixeron todas estas series de, bueno, pues Velvet, Tiempos de Guerra, todo o Ah, Gran Hotel, e aí creo que foi un pouco Sedes tamén, un pouco o que confiou aí en Pedro para outros personaxes que non foran, claro, para Casares é tan, joder, un claro. pouco, digamos, ainda que era cura, era o mozo, o xenro que todas as obras queren ter, é o fillo que todas as nais Sí, queren ter, sí.
tal, é un tipo moi querido. E despois, claro, despois xa tiña esa doble vertiente, non, de decir, non de cabroncete, pero decir, este tipo Sí, ten como algo máis unha oscuro, mente non? máis El retorcida aí, máis sabe? Sí. retorcida, o tipo dao tan ben tamén. Entón, a partir de aí, pois foi como el xa, joder, el xa estivo moito tempo en Madrid cando era máis novo, tuvo outra etapa, non me acordo a peli ahora, Alma Gitana ou algo así, Nin idea. tuvera moito vínculo aí cos Ketama tamén. Despois tamén volvera pa aquí, nos anos a principios dos 2000 estuveran aquelo que se chamaba Pequeno Hotel, estaba Roberto Vilar de protagonista, bueno, É verdad, sí. estuvera por ali tamén, despois, por eso mismo volveu un pouco para aquí, a vida dos actores é así tamén moi nómada, o sea que coller o carromato e veña, Peaky Blinders, como o gitano. Efectivamente, Sí, efectivamente. entonces, el viaja a ninguna parte, non? Pois, Non se sabe é que onde está. nunca sabes, un día estás aquí e outro día estás Claro, aquí. eso tamén, É que efectivamente. hai que telo en Por eso conta, mismo sabes? hai que hai que ter ese relativizar todo, estar rodeado un pouco da mellor xente posible, a tua É que familia, os teus amigos. eu penso neso tamén, ter para estar na vosa piel hai que ter a mente fría, hai que ter os pés na terra, Desde porque logo, ou ter unha cubita de hielo ao lado para enfriarcha porque sí, porque se che vai moi fácil. é que A perol, vai eu, che moi fácil a perol, eu creo que é fácil quentarse, o sí, sea, sí. Mira, como cando critican os rapaces estes de 18, 19, 20 anos que xogan ao fútbol e cobran milloradas. Eu vexome con 19 anos e con esa pasta é o carallo, o é que te va, é normal, tío, somos carne sí, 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 de sí. cañón, de debilidade, é normal. E con esta profesión, pois tamén, vanche aí, danche 4 toques na espalda, oi que maravilla, non sei que, A xa ti, te vas. sí, logo te empalmas, sí, Entonces, sí, sí. pues, hai que intentar, para que, joder, que forma parte do traballo, que é maravilloso, porque tamén che enriquece, pero quero decir, hai que saber jardar distancia de todo eso, nin tampouco cando che din que mierda, que malo, que non sei que, tampouco hundirse na miseria con eso, senón relativizalo todo, é decir, mira, o importante é intentar traballar, aprender o máximo posible, e que un traballo facelo ben para que che chamen para outro, bueno, pois aí estamos. É que eu tamén estou de acordo co que acabas de dicir ti, porque, joder, o que acabas de ser o exemplo da xente bueno, nova que cobra millonadas, tes que ter eso, alguén que che poña, bueno, pois o mellor teus pais ou quen sea que che dé un Sí, bimbiaso e che, sí, ei, sí, a modo que isto como estás aquí, claro, claro. Sí, sí. isto vaise, Sí, sí, sí. Disfruta de eso, pero tamén ao con mesmo calma. tempo aprende a ser responsable, claro, joder, É calma. que eu entendo a xente esta que cabe mal. Por exemplo, o Justin Bieber. Justin Bieber acabou tocado da cabeza. O sea, é que ao fin e ao cabo, Hostia. 16 anos, que aínda non che caeu nin o pito de leite, non che Sí, caeu. sí, sí. Estás No, aí, no, estás aí, e te cobras, ves millóns e millóns, e tes un Ferrari California aparcado diante da porta con 16 anos, e dis ti, Sí, sí, no, porque aparte o pensamento ten que ser ese, se o podo ter, por que non o teño? Pois efectivamente, veña, pumba, pumba, é vou que ter. chova. Claro, eu aí a mente humana é magistralmente Uf, misteriosa, sí, sí, entonces tens que poñer un pouco na pel de todo, non? Por iso tamén é o bonito, non, dos nosos choios, que te podes poñer na pel de de moita moita outra xente. xente que non ten nada que ver contigo, dun psicópata, dun tal, é dicir, bueno, vale, non son así, pero teño que intentar pensar o máis parecido posible a como é este tipo para meterme na súa piel, non? Para resultar o máis natural Efectivamente. e creíble posible. E por iso é tan bonito este choio, ou polo menos Efectivamente. a min así me parece. E cal é para ti o teu papel favorito do que fixeches? Bueno, pois eu sempre digo o último, non? O último que faz, pois que é o que tens máis reciente, pero bueno, home, eu que sei, se te tens que dar con dous ou tres, Sí, pois mira, Moncho dera visto, Josito de Padre Casares e agora estes cuñados, pois son maravillosos, pero claro, o personaxe de Encallados foi genial,
eu que sei, é un pouco todo, teñe cariño a todos porque todos tamén teñen algo de ti ao mellor o que máis se prolonga no tempo, o que máis a xente che recorda, pois tamén cho refrescan máis, pero bueno, eu disfrutei con todos, todos lles teño cariño. Genial, genial. Mira, aquí están dicindo Gabi, decísme a min que tiña os pés na terra, no? Pues claro, que eu sei que de feito a min choven uns millóns con... claro, non sei que facer con canto carto, o sea, non sei, invertir en bitcoins ou algo así. No, pero que esta que... No, joder, bueno, serán colegas e dirán, oye, Sí, mira, no, mira aquí. aquí a xente, bueno, eu mitad dela non a conozco, o sea, en persona non. Eu ojalá conocervos a todos, home. Bueno, xa Que queda menos, xa queda xa queda menos. menos, A efectivamente, próxima efectivamente. rapa facemos unha quedada ali, De feito, Ante, os únicos que bueno, que conseguín como se estuvera amenazando. Eu a única pasta que recibín da miña corta vida como influencer, que se queres chamar así, foi da produtora Portocabo, da película Cuñados. que guai, Que sí. guai, sí. Foi a primeira campaña que fixen publicitaria, así como Joder. tal. E por certo, o viño, buísimo. Eu son moi fan do Treixadura, xa son moi fan do Treixadura por si, pero o viño está buísimo. O viño é maravilloso, tío. Brutal, la A Virgen. min encántame, tío, sempre me gustou, pero cada vez gusta máis, é unha loucura. A mí pasa o mismo, mira que eu son novo, pero... Hostia, no, bueno, xa, pero os que nos criamos así un pouco no rural sempre nos levaron un pouco por ese lado, Me así, cago en non da Dios. perdición, pero de decir, bueno, non, non ten que beber algo de vinho, ten que espabilar. Pode ser. Claro, joder, entón xa levábamos algo de traballo feito, pero si, sí, está moi bo, foi unha iniciativa, creo que maravillosa, brutal. aí conxugáronse moi ben, souberan xogar todos así bastante ben as súas bazas, a produtora Portocabo por un lado para, bueno, pues para darlle máis visibilidade á película, o Ribeiro para darlle máis visibilidade ao viño, moi ben, pues, nós, claro, pasamos ali 4 semanas maravillosas ali en Vilerma rodando, despois ali vivindo en Laias, bueno, moi ben. Eran 4 semanas, sí, precioso demais, estábamos en plena agosto, setembro pandémicos, pero aínda así disfrutamos moito. A verdade que eu teño vos que felicitar se estuverades aquí todos pola peli. Moloume moito, gustoume moito. Eu sinceramente gustoume moito. Salín, iba a ir ao día do estreno, fun ao día seguinte e moloume moito. Foches na estrada? Na estrada. Fun á estrada. Xa tiña aquí a manxa, dixen, bueno, sí, guai, joder, mólame moito, é dicir, claro, nas cidades, pois sí, xa, pero que nas vilas así haxa cines, tío, pareceme algo tan... É super barato. Claro, porque a cultura é para todos, tío, temos que, eu non sei, moitos mandatarios, non sei para onde están mirando, nin que carallo están pensando, decir, joder, pero tío, de verdad, isto é cando falan de produtos de primeira necesidades, e hombre, hai que comer, hai que sí, tal, obviamente. pero pode ser tan nutritivo unha película, unha obra de teatro, un concerto, música, un museo, como é que non forma, é a alimentación da alma e do espírito, joder, que carallo. Dios, ves, agora falamos de viño, xa me poño, xa loqueo, pero sí, para min pareceme algo que tan básico que ainda me parece increíble que haxa debate sobre estas cousas. Sí, a mí tamén me parece increíble, jová. Eu de feito, bueno, comento aos meus colegas, mira, a mí gostame ir moito aquí, en serio, vou moito aquí ao cine. De feito, porque tes pelis guais, o sea, entendémonos, non che poñen, hai veces que che pon pelis, pois ao mellor máis antiguas para que recordes e tal, pero películas actuales e demais. E a min encanta porque tamén é unha maneira de apoiar aquí o
o tema do cine así da local, Claro, joder. é así, por eso mismo. Trátante como un rei. Eu teño que reconocer que te tratan como un rei. Super barato, está super cómodo, Estás tranquilo, tranquilo, tío. brutal, Claro, brutal. se fai frío estás ao Ao quente, se fai quente, calor estás ao fresco. Eu de verdade, o sea, non encontro por eso mismo, tío, eu creo que as institucións que son as que teñen que, pero casi por obriga moral e administrativa, se me apura, é dicir, tío, isto a xente ten que ter acceso á cultura. efectivamente, efectivamente. As institucións son as que lle teñen que facilitar. Pois firma convenios con entidades privadas, con tal, con distribuidoras, co que sexa, para que a xente vai ao cine. Que temos aquí unha película e a xente non vai. Joder, porque a xente tamén hai que eu se non quero ver Rocito non o vexo, pero non será porque non o poñen, porque non o 50.000 recordan todos veces. os días 50.000 veces. Digo, pois entonces ti 50.000 veces tens que poñer carteles, e 50.000 veces tens que dicir a tua xente Efectivamente. cine na Estrada, cine en Vila García, cine en Mazaricos, cine en C. Se lle dis, a xente ao final acaba indo. É como o teatro. Joder, a xente, eu vexo por, os meus pais, por exemplo, que había moito tempo que non iban ni a cine ni a teatro, desde que eu empecé a tal, digo, joder, que pena non poder ir máis. Digo, claro, porque que pena? Non van porque non tal, porque non teñen eses canales que lles recorden, que lles refresquen a memoria. Oye, ido ao cine. E iso ten que facer, que non ten que facer, é a Xa, administración. xa. É así. Sí, Pero, sí. bueno, Vivimos onde vivimos. claro, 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 A claro, mí, claro. a mí, eso a mí tamén me ferve, Claro. en parte porque, joder, eu que vas O a facer? Xacobeo recórdanolo, Eso verdad? sí, eso. É que non recordan Xacobeo, Hombre, eso sí, eso sí. Pois hombre. este é o mismo, este é É o mismo. o mesmo, sí, eu estou totalmente de acordo contigo, non hai, eu creo que non hai discusión posible aquí nesta parte. E por favor, joder, e demais, porque a ver, eu entendo que porque claro, é un mítico, joder, que é moi caro, é que é verdad, a ver, sobre todo se vas aí Bueno, a eu digo, é que é pero todo é relativo, sí, relativo, se todo sei é por onde relativo, vas, se sabes por onde todo é vas, relativo. se sabes por onde vas. Porque despois tomas un Un cacharro, cacharro e son non é 6 caro, euros, e non é caro. son 6 euros e tal, é unha entrada, Son mira, estes días están sendo a 4,90 en Santiago, un pouco pola volta esta ao cine, por tal. Pero bueno, son as 7 pavos e tal, efectivamente. para outras cousas non che doen, e ao final, quero dicir, cacharros unha tarde e noite, ao mellor tomas 4 ou Ou 5. seja, non deixa 50 euros. E o cine, pois, ao mellor vas unha vez á semana, Vas se unha, vas, sí, efectivamente. entonces todo é relativo, non é como cando vas a un sitio e di, comín moi mal, hostia, pois pagaches 40 euros xa, pero comín moi mal porque para pagar 40 euros pois foi unha merda, ou paguei, claro, todo é relativo, non é un pouco Sí, a sí, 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 balanza, sí. Sí, sí, pero, pero claro, bueno, é que vivimos nesa sociedade, o sea, ao fin e ao claro, cabo, claro, claro, a ti é como a xente que, bueno, pois agora a través da pandemia, a saúde mental de moita xente, pois obviamente a moita depresión, moito tal, totalmente. pero joder, para mí os psicólogos deberían de estar pola Seguridade Social, eso para empezar. A min No, desde logo, eso e os dentistas. e os dentistas tamén, efectivamente. Pero joder, cando che din, no, é que 50 euros non é psicólogo, pero podes deixar 50 euros en Cuba Libres. Cajo en diola. Sí, sí, Eso sí. moito. Bueno, que é outra terapia, non? A da Botarse taberna a e a da bebida e tal, a tomar é polo outra cu. tal, pero bueno, quero dicir, aí xa, claro, Claro, despois hai ao mellor outros efectos secundarios que, claro, que eso, non son os da AstraZeneca, pero ti non estás vacunado, non? non, Os non, doctores. non, porque non, nós Nós, os artistas non somos sector de nada, nin vellos por un lado, bueno, os actores e actrices vellos, supoño que a quen estea na franxa sí, pero non nada, non somos nin corpos, nin nada. forzas de seguridade do Estado, nin sectores especiais, esenciais, médicos, nada. Pero bueno, Eu teño que reconocer que a min entroume ben. A min entroume ben a sí, AstraZeneca, sí. De feito, claro, eu vi as miñas porque eu son educador infantil. claro, Entonces, claro, eres sector de sí, guai guai, do sí, SES. sí. É claro, as miñas compañeiras caeron como a Sí, carballo, se menos unha que veu a traballar como un co peito hinchado, dixen, hostia. sí. Pero eu fun o sábado pola mañá, eu tomei ali, largáronme enchufáronme aí, eu salín e fun a viños todo o día.
Eu non, Sí, non, sí, non sí, sei, non claro, sei, joder. non Sí, sei. no, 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 Non recomendo isto, non, chavales, non beber, non, a ver, todavía no, pero mellor to, hasta as 4 da tarde, sí, pero ao día sí, seguinte, claro, eu joder. estaba ben, eu seguía Tío, o meu rollo, isto é como quero dicir, estamos en pleno século XXI, as vacinas se inventaron é por algo, é unha fiebriña, un tal, é normal, quero dicir, eso sábese por outras vacinas, quero dicir, os sectores máis novos da poboación vai reaccionar, porque estás che metendo no corpo unha cousa que o teu corpo, as túas defensas efectivamente, reaccionan, efectivamente, reaccionan, efectivamente, claro, home. e non reaccionan igual as defensas dunha persoa maior, igual, con unha nota tal que as nosas di, hostia, o corpo está máis Sí, sí. sano, por decir así, di, hostia, que pasa aquí? Entonces salta a fiebre, saltan os síntomas, é normal. Bueno, dos trombos, bueno, pero claro, que Sí, tantos pero trombos bueno, hai por outras cousas. o tema dos trombos, a ver, eu non hai que mirar, pero pola estadística, dá máis trombo as píldoras que Pois están que chegou, comúnmente tomadas e tal, teñen unha animalada de totalmente, efectos secundarios, totalmente. pero E se tomamos ibuprofeno como se foran bueno, sí, caramelos, sí. joder, entonces, Veña, claro, o que veña. pasa é que, bueno, tamén eso, vivimos esta sociedade da sobreinformación ou do pouco control, vale máis ter un titular cojonudo bueno, ou esas Ferreras que parece o carrusel Sí, deportivo bueno, en bueno, vez bueno, de, en bueno, vez de bueno. fútbol, tal, entonces, pues, Bueno, bueno, bueno. 6 casos de tal, 6 casos entre 7 millóns, cajo en Dios, tío, por favor, ti proba a non tomala, é o que din, a non levala, é o que din os científicos. É moito peor non, o sea, son moito máis as consecuencias positivas que as negativas, Sí, é así. vamos a ver. Entón, bueno, é outro debate. Pero bueno, a ver Sí, sí. se entrara por aí algún negacionista, No, joder, no, e facíamos así un así, debate. sí, metímoslo aquí. Bueno, chaval, a ver, que non sei. Metemos Uf. a Miguel Bosé. Bueno, aquí vemos aí os artistas somos inmunes xa. Que bueno, digo, os artistas somos inmunes xa, di aí unha. Yo que a Bueno, mí non me chistou full, pero tiro polo cel. Non sei que estades falando aí. Hai un que será din... polo chándal do Depor. Pode ser. Eh, É Non, verdade. non, joder, eu levo ese chándal porque me pagaba moito máis o Depor, se eu xa non levaba o outro. O do rápido de Bouza, se fai O falta. rápido do outro, por favor. Claro. Que estou pensando aí co channel do rápido de Bouzas. Bueno, aí se están falando aí, mellor un Lusan, porque hai moita xente aquí de Suiza, jová. Ah, Están dicindo, bueno, aquí hai unha Lucía que che está dicindo que venlle sentaron os anos a Fede. Oye, a oye. Lucía as gafas. Bueno. No, Lucía, gracias. No, sí, eu son como da película, son moi modesto. É modesto. Pero moitas gracias. Falando de viño, pois os viños, algúns van Mellor, a mellor. eso, algúns, Outros hai que bebelos no ano Sí. porque Pero se non hai que no traje. pero moitísimas grazas, Lucía. Non sei, procuro cuidar mal, collo a bicicleta, pero bueno, tamén cando me abandono, cuidado. Bueno, eu creo que todas Son as como épocas, sí, todos sí, temos sí, unha sí. época. Totalmente, Que totalmente. Pero bueno, gracias, Lucía. aquí, Teño as nenas ao lado, se non dicía outra cousa. dixo eu, que tal levaches ti o confinamiento? Na casa. Na casa. Bueno, pois ao principio así expectante, non? En plan, bueno, a ver isto que non sabes como reaccionar realmente tampouco, como canto vai durar, porque se che din isto empeza pero acaba tal día, pois mentalízaste porque tal día sabes que acaba ou como cando ti sabes que vas a empezar unha cousa ou que unha cousa vai ser dentro de 2 meses, pois mentalízaste para eso. Pero a nós non nos dixeron cando se iba a acabar, non? Entonces era un pouco levantarse todos os días esperando que as noticias melloraran bueno, pois poñendo a proba a paciencia, as nenas na casa, facendo un pouco tamén de profesores, eu máis María, a miña muller. Entonces, bueno, unha posta a proba do noso aguante, da nosa paciencia, da nosa capacidade de conocernos un pouco máis a nós mesmos e a xente coa que vives, non? Porque non é o mismo
convivir marchar pola mañán e volver á tarde convivir as noites e tal, ou pasar todo o día xuntos, estás un pouco tamén máis, non sei se irascible ou, Sí. bueno, conoces outras cousas de ti mismo, da túa parexa, da túa situación, e, bueno, pois é un aprendizaje máis, non? Foi como casi volver á escola, decir, Dios, hostia, non sabía que eu era así en determinadas situacións, ou, bueno, que tamén che pon moito na terra, non? Decir, relativizar, decir, oye, tranquilo, tranquilo, que isto son 2 días, e venche unha destas, e adiós, así que veña, disfruta a vida mentras poidas, e despois, se salimos desta, pois xa se verá. De feito, cheguei a un punto no que dixo, vou vivir día a día, Claro, e claro, acabouse. De claro, feito, desconectei do mundo, claro, claro. Sí, sí, que sí. chova, que chova. Porque, de feito, aquilo era... Eu pasei a cuarentena nun piso de 40 metros cuadrados, Pois, tío, moito e... mérito, moito mérito. E Camos era o primeiro ano que estábamos vindo xuntos. Este é o segundo. Miña nai, cando salimos e tal, todos, Dios, bueno, empezaron todos, joder, é que se pasachedes isto así, Sí, sí, eu era o que che iba a decir. pa vida. Isto xa é pa vida. Eu conozo casos ao contrario, pois xa levaban así algo máis de tempo ao pasar esta situación, pois veña, ala, tú agosto que yo a California. Sí. Pero, sí, sí, é totalmente comprensible, quer decir, é comprensible, todo é comprensible, todo o que Sí, sale que daqui leva é aquí comprensible, é o noso peor enemigo. A cabeza... efectivamente. Ao mesmo tempo é o diabliño e ao mesmo tempo é o anxo, non Sí, é? sí, sí. Está aquí todo, entonces, pero bueno, eu, joder, de feito, pues, bueno, descubrín así placeres. Eu, home, non, son máis ben, ou era máis ben bebedor social, no sentido de que ibas á taberna ou tal, e na casa o mellor algo menos, pero bueno, durante a cuarentena, pues mira, o seu viñiño así todos os días, á hora de comer, ou un vermuiño, ou unhas cervecitas. Quer dizer, sin pasarse, non? Sí, Pero, sí. quer dizer, normalicei un pouco eso. Joder, Dios mío, espero que non haxa médicos vendo isto, pero, No, no, no. pero, si agora na próxima revisión, cando me digan, bebe usted, e non me mienta que vi aquella tarde allí con Gaby, Molao. vi... Reconocimiento aí, pero, amigo, no. pero, bueno, eu que sei, tamén eso, aprendes a valorar outras cousas, desde logo. Hostia, eu de feito, bueno, eu ca miña moza antes da cuarentena, agora sempre o facemos. Nós chega o viernes, e viernes á noite, cenase cun viño, cun bo ribeiro, sempre. Un bo Sí, sí, ribeiro, sí, sí. temos aí un bo ribeiro, pamba, e tal. E facíamos o mismo na cuarentena. Intentábamos unha rutina. A parte, a miña moza tamén é profe, entonces estábamos na casa, ela cas as cousas, eu cas miñas, e tiñamos unha rutina, pum, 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 pum. Chegaba o viernes, un viñiño e tal. E a min era como aínda algo raro, non? Estar, porque Sí, eu sí, puñame sí. cos meus colegas con videochamada, e veña un Cuba Libre ou tal, non sei que, pero era raro. Pero dunha vez, agarrei unha peteneira. En serio, eu estaba, a miña moza, bueno, tamén estaba aí cos seus cacharros, tal, pero eu estaba, pero diante do ordenador e pensando que dei así, eran as 6 da mañá, eu así mirando, digo, que hostia estou facendo ca miña puta vida, tío. E dixo, madre del amor hermoso, nunca pensei en emborracharme na casa. Eu aquí, Sí. Dios la virgen, tío. É un pouco máis sano tamén, Sí, porque ao sí. final se o faz ao mediodía, por exemplo, non? Esta sesión vermú, mediodía, despois, bueno, xa paras, comes, xa estás así, despois ao mellor botas unha Unha siesta ou das un siesta. paseillo, e estás ao día seguinte, pois, como a Como novo, novo. non son os rollos de antes de salir pola noite, bueno, iso xa Fora, hai fora. tempo que non o fa, bueno, hai tempo un pouco pola pandemia, e Yeah. outra porque tamén entre que antes tamén salías máis a cacharrada e tal, agora sales, tomas un viño, pero antes tomas unha cerveza, misturas máis, despois Sí, tómalo, sí. entonces ao día seguinte estás ca Estás cabeza feito unha feita un merda, sí. Cristo, Sí, e sí, mira, sí. no, hai que estar, as nenas din que pasa aquí, e no, hai que estar con todos os frentes abertos. Aparte, o ser pai xa cambia tamén a cousa. O sea, estás Sí, como sí, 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 máis... cambia. Cambia moito, Eu cambia, pensei que non, pero cambia. cambia, Xavi. A ver, eu non son pai, pero eu teño moito contacto cos pais. Bueno, sí, E vexo... cos nenos, E cos nenos. sí. E eu vexo os pais cando me dixo, joder, tío, para ti
tes 18 meniños e tal, non sei que, dixo eu, sí, bueno, a ver, eu tamén os teño durante 7 horas, ti tes o teu 24, o sea, o sea, quero dicir, eu Claro, teño que, claro, claro. digo, Sí, non, xa, pero son nós na casa temos un ou dous, ou ou, dous, bueno, quen teña sí. máis, pois xa é testigo de Jehová Sí, ou sí, destes, como se ou chama? si da Opus ou algo así. Ou da Opus, perdón. Sí. Pero claro, ti nesas horas, tío, concéntraseche moito rollo, pero Bueno, xa eh, está todo... Porque a mí no, exer- tamén, sí, exerces exerces aí ou exercedes aí na estrada ou no, vivides no, aí pero noutro lado? eu vivo aquí, pero estou noutro sitio. Pois Sí, outro lado. sí, estou noutro lado. A ver, de feito, a ver, eu como lle digo aos pais, o neno cambia da escola á casa é un Home, abismo. normal, Porque eu normal. dixolle, a vos ten vos a julla de marear, joa. A vos Claro, vos ten a julla. Todo por moito pai é tal, así, collen vos a julla de marear, joder. totalmente. Vos pensades Sí, que sí. non, pero son máis listos que vos. Sí, sí. No, Coñece. joder, ainda hai un pouco, acabo de ter unha tal. Eu sempre lles digo, vos, diante da vosa profesora ou do vosso profesor, facedes así, facedes como e tal. Eu sei que non, evidentemente, pero claro, a ver se tal, pero bueno, é igual, son, É non, así. tan Está na na edade de ser edade. así, de tirar da corda, de ver hasta onde poden chegar, de todo, de explorar, de Sempre, explorar. a mellor é o que teñen que facer son nenos. Di que Claro. me di, tamén tes a sorte de ter parexa educativa, que eu cando fixen as prácticas, cando quedaba só, cando estás solo, a ver, eu teño quedado solo, Vale, o que teño a miña compañía, pero teño quedado solo, solo sí que a ver, é máis jodido. Sí, sí, Porque sí. enfrentarte a 19 meniños, ti solo, pois, a ver, vas, porque, claro, tens que cambiar os cueiros, tens que Sí, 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 andas máis sí, sí. apurado, pero eu teños na Anda. miña man. Na miña man teños a todos. O sea, e ti antes, o sea, que dixetes que, bueno, cando eras máis activo no ocio nocturno, ti tes salido a Santa Comba? Amigo mío. Ah, Ese outro filón. eh? Moitísimas veces. Sí. Joder, o bautismo da noite foi ali, claro que sí, joder, porque Pino de Val está a 20 kilómetros de Santa Comba. Ah, Nós somos Concello de Mazaricos, que mm. limita co Concello de cun deles, bueno, Carnota, Muros, tal, pero un deles é Santa Comba, cara á montaña. E claro, mi madre querida, aí ten habido de todo, sí, sí, grandes noites, grandes noites. Ti eres dos que estaban do cruce para baixo ou do cruce para arriba? Eu estaba por todo, Hostia, todo terreno, logo, eu estaba por todo. Pero, é que eu, claro, eu viví en varias etapas, claro, eu cando empezábamos a salir íbamos a Xallas, Ah, a a discoteca, a discoteca sala de aquela festa, Xallas. sala de festa Xallas e discoteca Galaxia que Galaxia, pertenecía a Xallas. efectivamente. Sí. E despois xa esas cerrou a Xallas cerrou, a Galaxia seguiu un pouco, pero despois tamén cerrou, estaba a discoteca Pentagrama, e despois si xa empezaron a vir o mundo dos pubs que era máis para baixo, efectivamente, e que pero tamén piquei nesa época, tamén piquei, e despois, si, despois xa deixei, porque, bueno, xa non, é dicir, cando estabas ali máis cerca ou cando ibas ali a Mazaricos, á casa de teus pais, pois sí, pero, bueno, tamén andei, depois vivín por aí Claro, Gusto, por mil sitios e xa non, pois non me cadraba, pero sí, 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 foron noites locas. Era unha zona de festa que ollo, Madre mía. E Era agora, tío, e agora nada, nada de nada, nada, nada de nada. nada de nada. Nada, en xeral Nada, casi sí, todo, pero sí, sí, en sí. xeral casi todo, pero ali nada, nada, Ah, nada de nada, ao final o tema dos puntos, dos controles, pois que o vexo normal, sí, sí, vexo sí, no, normal que aquilo era unha totalmente, feira, totalmente, era unha locura, tío, pero bueno, etapas da vida, Sí, etapas. sí, a ver, antes a xente tamén, eu teño falado aquí, sobre todo cando estou aquí solo e tal, teño comentado así que a xente, que antes a xente andábamos como jabalís. A ver, eu xa te digo, empecé a salir con moi novo tamén, pero eu antes era unha Sí, feira, eu dixen, non había dolor de nada, non era unha loucura, non pouquinho, home, son épocas de inconsciencia sí, tamén, sí, pero sí, sí, sí. daba a sensación de e había tamén menos control, por Menos, sí, exemplo, menos, sí, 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 sí. menos control, entonces pois bueno, claro,
O problema é cando veñen problemas a raíz deso, non? Accidentes, e todo, pues, claro, hai que parar, chega un momento hai que parar porque, bueno, Eso non claro, dá coa... non vías en Santa Coma xente ca aguiña na man, era No, moi no. raro. No, aí había máis xente fora que dentro dos pubs, Claro, se me e apuras. había las ca agua na man ás 8 da mañán, pero xa Xa para baixarlle aí un para pouquiño a intentar, marcha, claro, pois xa. para enfriar o motor. E bueno, que aficións tes, así, fora do... Pois mira, o que che Andar contaba na antes, bici, non? andar na bici encántame cando podo, pois pillo, pero bueno, pois eso, ver pelis, escoitar música, beber viño, un pouco así, un pouco máis tal, desde hai uns anos, pois estar cas miñas fillas, que a miña muller, porque tamén ao final é un hobby, non disfrutalas, non Efectivamente. porque senón que non sabe a verdade que os estamos sufrindo, pero non, son para disfrutar e son un hobby máis, é das persoas cas que máis me río, Eu, cando me preguntan ti con quen te ris máis e tal, eu con as miñas fillas, porque son realmente teñen esa frescura, esa naturalidade, e ti sábelo ben, que salenlle Bueno, sí. sembradas entonces, pues eso, acaba sendo un hobby, claro. Que guai, que guai. Que música sodes escoitar ti? Son bastante melómano, gústame de todo, menos o reggaetón e certas cousas que non, xa non só polas letras, non, Sí. as letras é unha cousa denunciable, O sea, pero algún... algunhas, pero despois así ese tipo de música non me satura me tal, pero bueno, eu desde música clásica a Oh, sí, encántame hasta rock, hasta Queens of the Stone Age que é así un rock así moi potente, ou hardcore, ou oh. bueno, despois intermedio, Red Hot Chili Peppers, bueno, non sei, moitos cantautores algo menos, pero, bueno, moito, pero, non sei, agora tamén procuro, cas nenas tamén procuro poñerlles así un pouco de todo para que, porque senón é Aí, fácil que, se non lles pos nada, sí, eu tampouco quero dirixilas, ni moito sí. menos, que No, si escoiten o despois que queiran, elas... pero polo menos que saiban que existen os Beatles, que existen Que guai. The Who, que existe Stevie Wonder, que existen Red Hot Chili Peppers, que Brutal. existen AC/DC. Agora, que ven escoitando A Bad Bunny. tal, pois bueno, pois É o que hai. é o que hai, pero despois cando se jardan cousas así na recámara e din, hostia, isto escoitaba con papá, acordas de tal. Bueno, eu que sei, Que é eso bo, van a ter, eso, ao fin e ao cabo, o tema do reggaetón e todo eso, van no acabar a escoitar. O sea, é, quer decir, É todo, vanllo meter, é así. vanllo É como meter. o idioma, eu falo galego e tal, pero despois chegan ao cole e tal, o sea, está aí, é unha loita que hai que manter constantemente, e nada máis, entonces, pues, que polo menos que lle queden as bases sentadas E pues, pois, xa que elas decidan que como ten que ser, claro. moi ben, moi ben. Vai, pues, hostia, non sabía eu deses gustos musicales, o sea, Sí, entón... hostia, eu, de verdade, en serio, bueno, pero eu tuve a sorte, joder, eu estive 4 anos nun colexio en Herbón están os Os franciscanos. franciscanos, sí. Franciscanos, sí, estiven 4 anos alá. Gracias a eso conocín a Pinto de Herbón xa daquela, tiña eu, pois eso, 12, 13 anos. E ali, eso, bueno, vivía un pouco nese mundo e tal, rollo interno e tal, pero había o rollo da música clásica, non había algún frade que nos poñía música clásica, e, joder, conocín pero xa non te falo de Mozart, Beethoven e tal, os clásicos, xente un rollo un pouco máis alá, Prokofiev, foi unha gran escola, así como había outro, eu a primeira vez que fun ao cine foi en Vigo no ano 92, creo, manda carallo, con Ma, 16 anos, a virgen. a ver El silencio de los corderos. Hostia, Aníbal Eu Lecter. Aníbal, nunca fora ao cine antes, non? Hostia, Porque, bueno, empezaches... empecé, No, empezaste que pasa? fuerte, que vaya Empecé película. fuerte, claro, xusto. Pero que pasa? Que xa, gracias a outro frade, non? O padre Antonio Tembra, acordaríame sempre dese nombre porque me marcou tamén moito. Cheguei a ver en Herbón
cheguei a ver O Padriño, Apocalypse Now, Oh, El hombre que pudo reinar, bueno, despois de todo, non? Regreso ao futuro, como se chama? El Exorcista, manda huevos, Fixéronos con 12 pois anos El Exorcista, hostia la non, virgen. pero despois pelis de John Ford, de John Huston, Oh, mama. increíble, tío. Claro, quedache aí para sempre tamén. Entonces, pois Hostia. eso, teño que estou moi agradecido a todo ese e ali tamén conocín a outro padre, outro cura que era tamén musical, pero por outro lado, Gustavo Franco Battiato, eh, eh, eu que sei, cousas que te quedas, non? Que che marcan tamén, entonces pois están aí no disco duro. Joder, tío, sí señor, sí señor. Tamén agora que se me acaba de ocurrir, cal foi tamén o papel que máis atravesado? Dios, es que isto, tío... Pua, boa pregunta, porque mm, eu, ao mellor igual son eses pequenos papeles que tens que ir facer Mm, que non estás aí moi metido no tema e chegas e non lle acabas de encontrar a volta ou non te das porque non eso, porque é unha cousa tan pequena, tan de un momentánea que non lle acabas de coller non te sintes como ti cando traballas con algo así un pouco máis prolongado no tempo, ao mellor ao principio pode che costar, pero acabas collendo as costuras, as ferramentas e acabas entrando ben. Eu, por exemplo, en tiempos de guerra, na serie de Antena 3, que, bueno, ambientada en 1921, era un hospital de campaña, facíamos de médicos de guerra, ainda que era un personaxe que sí, que era un pouco máis cómico da serie, costoume ao principio un pouco por eso, non? Porque era traballar con xente nova, ao mellor costoume un pouco máis meterme no tema. Despois acabei entrando e cando dei entrado de todo, ao final xa non se grabou máis serie, pero bueno, hostia. foi unha pena. Pero, eu que sei, se te digo a verdade, tío, non, así de sufrir, non sufriu con nada, tío, todo lle Guai. encontro todo algo que dicir, Dios, tío, pois todo ten algo e búscallo porque ten que aparecer. Bueno, pois aí están os traballos, non? Ao mellor, outra cousa é despois o resultado, non? Mm. Como lle resulten á xente, como lle funcionan ao público, que iso xa é diferente, que ti podes estar moi contento con unha cousa, pero non funcionar. Ou ao revés, podes decir, bueno, isto vai por Dios, e funcionar moito. Entón, pois, nada, non hai unha tecla tampouco que sepas ti, o que tens que intentar é traballar o máximo posible, abrirte o máximo posible, ter unha paleta de colores o máis grande posible, é dicir, veña, hai que abrirse. Ser actor é un pouco eso, non estar aberto e disposto ao que che veña. Brutal. Sí, señor. Pues joder, pues pensaba que tiñas, sabes, o típico que di, joder, que isto non puto guión, non sei que estás... Bueno, é outra cousa, claro, ao mellor o guión a veces tamén se che enfanga máis ou atrancaste máis, pero bueno, eso tamén falando co director, falando con, bueno, dicindo, oi, pois mira, vamos levar un pouco por aquí ou podemos dar unha volta a isto. Bueno, tamén é un traballo, eu isto tamén o considero un traballo en equipo. Entonces, pois hai que intentar entenderse, non? Porque, eu que sei, ao final pode ser moi bo nunha cousa, pero ao final este é equipo, non? Equipo. Eu considero así tamén. Joder, pues sí, señor, sí, señor. Mira, unha cousa só. Dime. Eu non sei se tes tempo ou faláramos No, de tempo. Non, digo máis que nada, porque ás 9:30 empezo con outros chavales tamén, así oh, outra especie de directo. vale, pues... Pero, dixeronme que ás 9:15 que me mandaban o enlace. Non, digo por eso. Vale, Eu, vale, eu, eu non te dixen, bueno, pues preocupes. será un rollo dunha hora, perdona por non falalo Nada, antes, pero non te preocupes, non te preocupes, está todo mallado. Eu aquí, falamos outro día se queres, sin problema, carallo. Pero outro aí cuns viños, joder. Home, Hostia, claro, sí, que sí. cojones. Aí na estrada, vou hasta a Cando estrada, tal. queiras, vente que abres aquí a porta e está todo pago. Estamos cerquiña. Mira, vale, pues vamos á última parte, que son preguntas que fai a Peña. Se alguén lle quere preguntar algo, agora un momento, vale? Que atendo vos aí, se alguén lle quere preguntar aquí. Ollo que a xente moi cabrona. Veña, Vale, veña. o sea, que tal. Contra o vicio Mandaches... de, xa sabes, contra o vicio de tal, estaba de non. Veña, va. Se quer responder, responde, se non, non, Sí, xa te sí, digo. sí. Bueno, algunha vez enviaches desnudos por WhatsApp ou mensajes un pouco quentes ou tal?
No, no, Non. no, no. No, Vale. no, no. O sea, entran incluso a persoas achegadas solo a elas. No, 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 no. O mellor así algunha carallada, por facer que eu son así moi de carallada, de A así, o mítica. que unha típica cacha e tal, Ai, pero ai, pero ai. pero pero non para outros para outras menesteres, non. Bueno, aí agora pregunta aquí, bueno, unha pregunta normal. Foi guionista en Era Visto, di aí Hugo? No, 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 no. No, os guionistas foron os creadores, os Zopilote, que foron os creadores Ah? da serie, guionistas, produtores e directores. Pero, digamos que xa viñamos de traballar xuntos en Aire Galicia, e traballamos moi ben xuntos, entón eles tamén xa sabían para quen escribían e nós metemos moita baza tamén. Quero dicir, dábamos nós así unha volta, pero había moito traballo en equipo, non? Pero de guionista de escribir, non. No. No. Vamos a ver cando me cajo en diola, tío. Fixeches algún trío? No, No. no, no, no. Gustaríache? No, no. Eu de 4 para arriba. Oh, fuerte. Ou todo ou O nada. fuerte, Que o fuerte. cojones? Sí, home, claro, que trío, que trío. O trío Que... acaba rápido e tens que piñar a falar, no, Sí, no. no. No, No, no. no, no, no. Non fixeches, non eres aventureiro. No, no. Hai No. poucos aquí que me dixeron que sí, Bueno, sí, solo un. Bueno, insinuou un. Sabes quen foi? Quen? Toñito de Poi. Bueno, pero que Toñito é un todoterreno. Toñito, cuidado, eso son palabras maiores. De feito, Toñito creo, eu sabía a resposta antes de que me eu creo dixeran. yo ben, vamos, de feito, claro, decir, eu se algún día fago algún, espero que estea Toñito no medio. Hostia, ollo aí, Ollo aí, Joder. La Virgen. Tes, tes algunha fantasía sexual sen cumplir? Supoño que sí, ó. Sempre hai Se algunha, non, se non é sempre mellor, hai. se non é mellor morrer. sempre a miña. Sí, sí, sempre hai, sempre hai. Se tuveras o poder da invisibilidade, a quen espiarías? Pode ser, eu que sei, alguén super Pois famoso. mira, aí son, vou dicir dúas cousas, aí son un pouco, ao mellor, non sei se é egoísta ou egocéntrico ou tal, pero gustaríame ver as caras da xente a veces cando estamos actuando. Oh, Porque sería un pouco ao mellor en plan, hostia. igual me levaría decepcións É ou que, non, pero ollo, un arma claro, de doble filo eso, claro, efectivamente, pero é que realmente para quen faz todo, non? Para a xente, Efectivamente. pero Hostia, moi boa resposta. sí, ou eso ou a, non sei, ou a mellor alguén que admire moito, algún actor que admire moito para ver así para A ver, pasar un día con el a ver como fai, non? Fará o mismo que todos, non? Levantarase, ir a con cajar, quen ir tomarías ti ao un viño. café? Con que che molaría de tomarte un café? Así desos que admiras ti. Ainda que este morto, O morto moito mellor, joder, que así tomo eu solo. Eh, non sei, tío, non sei, Marlon Brando, mellor. Wow, sí señor. Sí señor. Bueno, Bueno, sin ir tan longe, Patricia de Lorenzo e Miguel de Lira, pero con Miguel de Lira xa os topo, entonces. aí xa está el objetivo. Xa Claro, vale. Mentiches algunha vez para ligar? sí, Eu creo que todo Dios o fixo, pero bueno. sí, sí. Bueno, esta pregunta, pizza con ou sen piña? Sen piña. Sen piña. Justan as dúas cousas por separado. Marchas, non xa isto non lo toleras, non? A ver, que Eu pasa? a piña gustame moito, encántame, e a pizza, dependendo do que sexa, tamén. Ollo, que a como, como, Non lle faz asco? non, para nada, como. Ahora, como di outro, se me das a elegir, pois separado. Sí, sí, Bueno, sí, aquí hai moito debate aquí, sí, Uf. sí. Algún que vai na Aí, vallada, dixo, no. hostia, Hostia. Se foras un can, que raza serías? loba, como a Toñito. É que ele dixo o mismo. Eu lobo ou mastín. Mastín é moi noso, Mastín. mastín Un daqui mastín. da casa, do país e tal. Pero bueno, ahora temos na casa un pequeniño destes, Un pincher.
No, un Yorkshire. Un Yorkshire. Un Yorkshire, sí. Pues ahora mismo son deste porque xa estou namorado dele, pero bueno, son de todos. Eu creo que Hostia. os animais en xeral, os cans son a cousa máis bonita que hai, Sí, sí, eu tamén non penso. moito antes que os humanos. Algún, sí, Algún, vamos. algún demostra máis que... Sí. Algúnha vez fixeches algo ilegal? A parte do de Sabucedo, sí, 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 sí. sí. Queda aí. Home, sí, Queda aí. saltarme peajes, Hostia! eh, sí, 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 Pero sí, cabarreiros. sí. No, o típico que facías, Pégaste. que pasaba o coche de diante, e Pegas. arrimábaste, Por Dios. sí, Na sí, P9. home, na P9, Na hombre, P9, claro, na P9, P9. a P9, sí. Incluso teño marchado sin pagar, que para mí non foi ilegal, para eles era ilegal, para mí non, era non sei, un tramo que estaba vindo da Coruña que estaba como ao carallo, estaba en obras, tuvemos que vir a pouco tal, e dixen, mira, non me podes cobrar porque eu collo a autopista para ir con unha velocidade regular, para ir con a seguridade, e eu non a tuve, eu non che vou pagar. Digo, pois tens que darme o DNI, toma con el, queda con el se queres e tal, pero abre unha barrera que eu non pago. No, porque claro, quero decir, a ti non che poden cobrar por un servicio que non che dan, isto é así. Efectivamente. E de feito xa vi un fulano que fixo mismo, Home, é que é así, tío, ti Aí pagas está. por un servicio, non máis. Efectivamente. Cal foi a túa peor experiencia sexual? Me cago en diola. Se queres contar, Oi, esa risa. Valen con animales. Hostia! Non sei, eu penso que ao final as peores son cando están solo. Moi boa Porque resposta. porque A sí, home, peor, está sin duda. é un bo sucedáneo, é un bo, digamos, Algúnha vez presta, pero cubrir a sí, papeleta, pero xusto, é mellor sempre acompañado, sempre, efectivamente. Eu estou de acordo, Eu creo que aí sempre. van algún día que diste, Joder, vale. Ao fin e ao cabo non presta como é debido, pola non é? fiebre, pola fiebre. Se puderes pedir un deseo, cal sería? Un solo. Pois que as miñas fillas sexan felices facendo o que queren. Guai. Moi boa resposta. Moi boa resposta. Unha resposta moi de pai, Sí, Que é o que máis che gusta de personalidade dunha persoa? pois a sinceridade, pero non sinceridade que che, o sea, a naturalidade de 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 saber o que tens que decir en cada momento, non? É a templanza, hai persoas, non, que saben en cada momento o que che teñen que decir. Para iso pareceme fascinante. Ter ese control da situación é increíble. Guai. Eu tamén foi unha das máis ditas, esta de que acabas de dicir ti. Pero bueno, non especificaron a naturalidade. Que eso eu vexo moi ben. Vamos agora que as preguntas random. Aquí, bueno, hai moito... Bueno, aí quen preguntou... bueno, de que se tuveras un poder, cal sería? Preguntaron aí, non sei quen preguntou no chat aí. O poder, se tiver un poder o notarial. Hostia, O la poder vida. notarial é Con ese basta a fin do mundo, macho. firmas e xa está. Que chulo. Hostia. Pero, bueno, non sei, o poder de isto é moi hedonista, é moi goloso, pero di un colega meu, e eu se pudera estar comendo seguido, tío, co que me gusta, é que non me fartara nunca, porque claro, é que non me tuvera a sensación de estar mal, porque así podría estar facendo sempre, non sei, bueno, poder disfrutar sempre, desde Brutal. logo. Vamos a ir con outros tipos de preguntas. Estas xa son máis miñas, máis tal. Limpas o cu de pé ou sentado? Sentado. Sentado. Eres dos sentados. Dos sentados. Sentados son os sentados, sí. Sentados. As cousas hai que facelas ben, sí. Eu son dos que o limpo de pé. Non é que este mal feita, pero quero dicir, para min, No, aquí hai moito para min debate. é un ritual, é un ritual. Un ritual. Eres dos que botan así 40 minutos. Ou 30 Tranquilamente. minutos. Tranquilamente. Eu tamén. Tranquilamente. Con calma. Sí. É un momento que hai que respetar. Efectivamente. Combo dominicano ou panorama?
Eh, os tristes. Moi boa resposta. Eh, os tristes. Os tristes, vale. Podo. Sí, sí, sí. Papaches detrás da iglesia. Algúna vez. Sí. E detrás do palco dunha orquesta? No. Non. Agora é moi ben. Nós, sí, aquí... Sí, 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 sí. Sí, bueno, é que esta resposta, esta pregunta, pratos combinados ou mareas vivas? Vale. Xa che respondín antes, pero Aquí ollo, de pratos combinados ali o Gran Morris, Hostia, sí, bueno, sí. moita máis É xente, moito pero máis con Morris é algo moi especial, entonces pois, pero bueno, mareas, claro. Jalloso ou Piñeiro? Pois mira, pois mira, vou dicir hoxe Piñeiro, que carallo, porque Ai, ai, sempre ai. digo ello, Sempre todo porque Dios de Jalloso, aparte estuvo Pachuchino hai pouco e hai que Sí, mandarlle aí efectivamente. moitos ánimos. Efectivamente. Aquí, bueno, ora, unha boa verbena ou ir de pubs? Pois hora sesión vermú hasta que o corpo aguante ás 9 da noite, pero bueno, entre esas dúas aínda que non son eu moi de orquestas, a verbena ten algo moi ancestral, moi antropolóxico, moi animal noso, e a verbena mola. Bueno, eu son moi de verbena, algunha vez che dou así un apretón moi fuerte no medio dun rodaje? Sí, Sí, a tope. sí, Pero sí, isto de sí, que, sí. hostia, parádeme que... No, sí, Sí. eso é a la orden del día. Hostia. Eh, que, que, que prefieres? O cheiro a marea baixa ou a purín recén botado? Eu son máis de xurro, que decimos na nosa zona, xurro ou xurre ou purín, sí. Sí. Será pola costumbre, pero sí. O purín? Xurro, son de Prefieres o xurro. purín? O purín, sí. Hostia! Eres o Sí, sí. primeiro, Son, O primeiro, sí. tío. Porque... Joder, mira, tío, eu iba cando era pequeniño, iba con miña avó recoller a bosta da vaca Ajá. e dicía, joder, avó, por que facemos isto? Entonces, claro, despois entendía, o collían a bosta da vaca cando tapaban o forno para que non escapara a calor polas rendijas da porta do forno, poñían a merda da vaca e mantiña o calor do forno. Eso, tío, é algo que non olvidarei nunca. Entonces, son olores que che quedan, quero decir, malo, pero é un pouco, ao final, é como con perdón, a túa merda. Acaba che... Como é a túa, diste, este é o que hai. que está dicindo aí, o purín de porco ou de vaca? O de jaliña, Misto. bona, Dios, Misto, como o churrasco, misto. Tienes de De churrasco vaca, de de vaca. porco ou de ternera, ti? Eu ternera. Ternera. Eu tamén, Non eu lle tamén. fago ascos a outros O de tampouco, porco pero tampouco, ternera. pero sí, de ternera. Eu son máis de ternera. Esta é unha pregunta que lle fago todo Dios respóndeme aí tal. Crees, isto pon amigo, crees que podo entrar cunha plenadora de 6 metros de eslora na playa das Catedrales? Carjada. Intento, non sei, fala con Touri ao mellor ou con algún destes de Farilla que igual che di, bueno, ou con Javi Rey, o que fixo de Sito Villanco, pero igual está complicado. As catedrales últimamente hai que ter cuidado que igual che cae algunha pedra, está como o carallo aquilo todo. A mellor sales mal parado. Claro, a mellor é máis fácil entrar cunha planadora na Catedral de Santiago que na Playa das Catedrales. Depende do que leves. O material. Aquí houve diversas opinións, moitos dixeron, joder, pois é un moi bo punto para entrar. Está guai, está moi ben, guai, porque joder, diste que nadie espera entrar por aí. Claro, é diferente, está mola moito. Eu por iso mesmo que eu intente que vou con el. A min, Toñito, quen foi máis? Non sei se foi Lucía Rodríguez, a presentadora de Que nos pille revolando. Sí. Eu non sei. Dixéronme de que, bueno, ti dixo, marea alta. Tens que ser que marea alta sempre, senón non vas a entrar na vida. Dixo, perfecto, está todo aí. Pois apunta aí. Aí se está todo apuntado. Bueno, e si por último, se te hecho dúas preguntas máis, que sería o primeiro que farías se che tocase o Euromillones?
Pois, bueno, pois hai algún negociete que outro que no que andamos, pois poñelo ao día, Oye, poñelo a números, non sei, os números rojos son os malos, non sei son cales son malos. os bons, Sí, sí, un rojo. pois os outros. E despois, desde logo, ir por onde me gusta a min, que é o mundo este pois, do cine, do teatro, pois eso, montar algo para poder producir cousas Emprender. para min e para outras outras, emprender, pero no mundo este noso, non? Do audiovisual. Bueno, pois mira, se toca Euromillones, dixo yo todo o mundo, e se vas a emprender, ti acórate de min, eu non son actor, pero te acórate de min. O sea, sempre Non teñas dúda. o típico, non, dixte, bueno, ti Non teñas acórate de dúda. min. Se non collemos o cine da estrada, xa che poño ali a ti a... A dirigilo, a mi maneira. Sí, señor. Despois, bueno, por último, cal foi a peor falcatruada que fixeches de pequeno ou de adolescente que dixeches ti me cago en diola como aliei? Se te A acordas, ver, sabes, non? eu tampouco era así moi Traste. armadantas. Non era. Eu iba cos outros ao mellor e tal, pero non era moi... Non, non, era bastante medica, pero non sei. De pequeno, eu que sei, cando estaba en Herbón no colegio de curas, pois claro, Hostia. un sitio así, digamos, tan moi recto, un internado, non podía salir, ibas á casa ao mellor unha vez ao mes e tal, entón, claro, había certas cousas que, pero bueno, ali empecé tamén a coquetear co mundo do viño. Co Hostia. mundo do viño, non che digo máis. Hostia. O Hostia. viño das misas, pois tamén valía para outras cousas intentábamos tamén, fixamos así algunha escapadiña por unha zona que non se podía. Bueno, supoño que hoxe xa mo perdonarían, Ora xa está, mo claro. perdonarán, Xa porque prescribeu. xa prescribiu. Xa prescribeu. Bueno, pois para min, Fede, tío, volvo a decir un placer e moitísimas gracias por acertar e perder o teu tempo aquí comigo, joder. Non, de perder o tempo nada, isto Sí, non é perder joder, o tempo, isto tío. é ganar un colega, é ganar Joder, tío. pois, un sitio máis onde poder botar unhas risas e Joder, moitas gracias a ti, tío, por acordarte. no, tío, A próxima ten que ser con viño. Ai, Falamos, non, a próxima vai con viño. A próxima vimos Vale, aquí e falamos do que sea, e falamos do que sea, e falamos aquí con viño. correcto. Bueno, despídete se queres da xente que está aquí, que te está dicindo xa aí. Pois moitísimas gracias a vos tamén, porque ao final todo isto é pa vos, é como o teatro e o cine, é para que o vexa a xente, para que o vexamos todos. Gracias por as vosas preguntas nada, vide pensando noutras que ao mellor dentro de 2 semanas volvemos a falar Eso, quen sabe. igual me desnudo un pouco máis. Depois xa vas máis rodado. Claro. Bueno, pois un placer, tío. Ora Veña, que che esperan. bicos a todos. Veña, chao, Chao. chao, chao, chao. Chao, chao. Bueno. Bueno, chao, eres un grande. Sentiña grande, espero que vos molase. Bueno, tiña que marchar, tiña que marchar. Había que ir apurando o tempo. Había que ir apurando que o pobre, madre mía, ainda vai chegar tarde por culpa miña. Eso non queremos, non queremos eso, por favor. Non queremos que chegue tarde por culpa miña, por favor. Decirvos que, joder, un placer, tío. Un placer tervos aquí a todos e a todas,